falamos antes de que esos tres, ese vertebrado do proxecto do plan de vivenda, entre análisis, as estrategias, sobre todo a programación de acceso a fondos, que permite ao Concello de Bolo, sobre todo, entrar en programas claros e específicos para os concellos pequenos, como este caso hai un programa específico do Ministerio para concellos de menos de 10.000 habitantes, hai un plan económico no plan de vivenda 2022-2025 que se recuperará a partir de 2026 con máis fondos, que ten como objetivo a rehabilitación en Galicia de 13.400 vivendas e a construcción de 1.400 novas, e despois estimular tamén a inversión privada mediante as posibilidades de alugueiro a través de as bonificacións no alugueiro en xeral e no alugueiro mozo, que supón unhas axudas para cada mozo de 250 euros ao mes. Entón, todo este documento, esta iniciativa do alcalde, o que permite, a través da financiación do Ministerio de Transición Ecolóxica e Reto Demográfico, permite estar absolutamente preparados e atentos para acceder a todos os fondos, tanto os fondos do Ministerio de Vivenda transferidos á Xunta de Galicia como os fondos propios da Xunta de Galicia. Crear dinámicas en donde a población quede aquí, incluso poboación residente no Bolo ou poboación xoven e moza residente na comarca que traballe nos arredores e que pode aquí acceder a unha vivenda digna e ademais a un precio moi asequible. Todas estas iniciativas oxalá abonden por outros concellos porque asenta a poboación e fan atractivo. E por outra parte tamén recuperan paisaxísticamente algunhas vivendas que están en ruínas, que había unhas cuantas, e ademais contan coa colaboración privada dos propios propietarios que estimulan todo isto. Todo isto revierte en unha dinamización ordenada do que é o mundo rural, neste caso o Concello de Bolo. Pola parte do Ministerio de Transición Ecolóxica e Demográfico, estas son as iniciativas que gustan, e felicitar aos autores do proxecto, o equipo de Luís e o equipo do goberno por esta iniciativa que seguro que de cara ao futuro plantexa interesantes cuestións para fixar a población do Bolo.